Os campamentos de verán da Xunta en Portodosón e Boiro rematan hoxe tras 4 quendas de actividades. A aventura na natureza, os deportes náuticos e o teatro centraron a programación destas iniciativas. A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cristina Pichel, visitou esta mañá os participantes nestas accións de verán. A directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado, Cristina Pichel, estivo esta mañá cos participantes nos campamentos xuvenís que se están a celebrar en Portodosón e Boiro. Estas dúas actividades que chegan hoxe ao seu fin forman parte da campaña de verán da Xunta de Galicia que afronta estes días a súa recta final. As rapazas e rapaces que se dan cita na última quenda dos campamentos están a desfrutar de xornadas de convivencia que xiran en torno a actividades de aventura moi vencelladas á natureza. Así, no campamento Virxe de Loreto en Portodosón participan mozas e mozos de 14 a 17 anos que aproveitan a proximidade á praia para realizar principalmente deportes náuticos. É o último día dos campamentos de maiores, de casi a gran parte dos campamentos que temos na campaña de verán terminan hoxe e a verdade, pois obviamente vir un pouco para ver como funcionou todo, que a verdade é que non tuvemos ningunha incidencia de calado este ano pese a Covid, co cal iso é un éxito de todos, obviamente co traballo diario daqui do equipo técnico, do monitorado e dos propios rapaces que viñeron moi concienciados sobre as medidas e sobre o cumprimento das mesmas, co cal, pois un éxito colectivo eu creo que é moi importante e que dá pé a pensar que, cos rapaces tamén se poden facer cousas con seguridade, con distanciamento e obviamente con todas as medidas de precaución que hai que ter neste momento. Cristina Pichel estivo acompañada en Portodosón polo edil de Deportes, Juan Pouso, e o director do campamento, Juan Conde. Ambos destacaron o bo transcurso do verán no que os rapaces acudiron por quendas ao campamento, onde realizaron actividades náuticas. Do campamento, e o que, como dice Cristina, foi un traballo que era moi duro ao principio, pero ao final, tanto os rapaces como a organización, como os monitores, deron o mellor de sí, saliu todo genial, non tuvemos ningún problema, ninguna incidencia, e do que se trataba de poder levar unha actividade que xa se levaba levando a cabo anos anteriores, sen problemas respecto á COVID-19. Evidentemente, tivemos entre 50 e 70 rapaces dependendo da quenda, esta en concreto tivemos 50. Este campamento que é de mitad de multiaventura, mitad de náutica, pois sí que tiña os retos específicos do COVID, pero eu penso que se levaron ben, que reto é unha oportunidade, os rapaces que viñan xa concienciados da casa suficientemente fixeran cousas ben, os monitores traballouse sempre co tema da seguridade primordialmente, traballando por grupos, coa separación necesaria, co uso de mascarillas e demais, e ainda así, sendo un verán atípico e diferente a outros, aproveitouse ben e os rapaces, pese á distancia física, a unión emocional sigue sendo a de todos os anos. Pola súa banda, o campamento xuvenil de Espiñeira en Boiro, ademais de actividades de aventura, centrouse en temática teatral. Trátase de facilitar á xente nova un primeiro achegamento a esta disciplina artística dunha maneira lúdica e formativa. Maxia, percusión, tiro con arco, moitas foron as actividades que aquí se desenrolaron. Tamén, como ben comentaban antes, tivemos que adecuarnos moito ás medidas e protocolos para facer de o ocio educativo un ocio tamén seguro, apuntar que este verán foi o máis necesitado, digamos, de cara aos rapaces, necesitaban máis que nunca e así o demostraron. Desfrutaron a tope o 100% e, sobre todo, tamén demostraron moitísima responsabilidade en canto a todas as medidas que tivemos que tomar para facer do campamento un lugar seguro donde convivir e desfrutar das actividades. Temos de todo tipo, temos actividades de circo, actividades de maxia, percusión, tiro con arco, acrosport, moita carga de teatro, traballamos moitísimo a educación en valores. En total, esta campaña de verán que leva por título O verán que necesitas pon á disposición da mocidade 6.872 prazas en diferentes actividades e campamentos que se prolongan ata comezos de setembro. Todas as actividades da campaña seguen as medidas de prevención fronte á COVID-19 fixadas polas autoridades sanitarias co fin de garantir a seguridade de todas as persoas participantes.
Tuvemos que adaptar, obviamente, todas as instalacións ás medidas de prevención e de higiene necesarias, facendo un importante esforzo á hora da reducción do aforo. Obviamente, aquí se reduciu considerablemente o aforo na instalación, tamén cas medidas de higiene por toda a instalación e, obviamente, insistindo moito nas propias medidas de prevención a nivel personal, tanto do equipo técnico como dos participantes, para que todo tuvese a máxima garantía de seguridade no desenvolvemento das actividades. O alcalde de Boiro destacou a boa iniciativa grazas á cal estes campamentos atraen a mozos e mozas de toda Galicia que coñecen Boiro e unha vez medran volven a veranear no municipio. Por suposto, do Concello, prestarnos a toda a Dirección Xeral de Xuventude, todo o noso apoio, porque queremos ser un campamento de referencia, que Boiro sea un campamento de referencia para que estes críos que veñan aquí, non só de críos veñan aquí, sino tamén de unha vez que sean maiores teñan esos recordos e veñan a Boiro a veranear, non? E a verdad que é un día emocionado, que vin aos rapaces que estaban emocionados, un día de moitos sentimentos e están moi contentos polo que estuvemos a mesa directora xeral pois falando con eles, vese que están moi contentos, que lle gusta este campamento e a toda Galicia dicirlle que Boiro está aquí, que este campamento quero que sea un campamento de referencia e darles parabéns á Dirección Xeral e aos monitores, como non pode ser, e aos críos, porque que pasaran un verán aquí en Boiro en boas condicións. A Consellería de Política Social ofertou este verán 348 prazas en 29 campamentos de voluntariado para maiores de 18 anos polo territorio galego.